política. Non eres dun partido político, eu non o son. Pero a miña acción é falar de cousas necesarias, polo menos para min, e compartilas dentro dun lugar amoroso. Esta é unha historia dunha nena que vivía nunha situación de maltrato. Abrí un día una puerta, tras
tivemos que comprar algo, cada vez que me vexa de escoller a gaita, teñome que agachar aí atrás, porque foto sensible. E como estamos con luz,